Moi bo día. Imos comenzar entón con esta conferencia de apertura e o correspondente coloquio vai versar sobre linguas minorizadas e escolarización unha perspectiva de conciencia lingüística crítica, e a persoa que vai desenvolver esta charla e que logo seguramente nos dinamizará, interaccionará con nós, pois é a profesora René de Palma Húngaro, e, bueno, correspóndeme, encomendáronme pois a honra de presentala a unha estupenda compañeira da Facultade de Ciencias da Educación que, bueno, leva entre nós, ela recorreu moito mundo, sempre con unha perspectiva de emancipación. É importante, pasounos unhas liñas sintéticas do seu currículum. Hoxe en día estamos todos retratados, todos e todas retratados en internet, podedela atopar máis puntualmente e en detalle o seu currículum. Eu voume cinguir a algúns aspectos, pero traballa moi diversos temas cun fío conductor que é precisamente esta preocupación que ela ten, que desenvolve sobre a educación crítica, a pedagogía emancipadora, que tamén, como veremos, pois no que ten o seu lugar tamén todo o tema da educación lingüística. Ben, ela doctorouse en 2003 pola Universidade de Delaware en Estados Unidos. En 2010 foi contratada como profesora titular da Universidade da Coruña, donde coordina o grupo de investigación ECIGAL, que se dedica á educación para a cidadanía global. Como membro do Consello da Cultura Galega desde 2020, participou como codirectora no proxecto documental Axudádeme a cantar, 6 historias arredor da música de tradición oral en Galicia. Tamén é membro de Nova Escola Galega no seu grupo de traballo de normalización lingüística. A súa trayectoria como investigadora sobre linguas minorizadas en contextos educativos comezou en Estados Unidos cunha tese baseada nun estudio etnográfico nunha aula de educación infantil bilingüe, español-inglés. Seguiu con varias investigacións sobre lingua galega en España. Máis recentemente continúa por analizar as iniciativas caboverdianas para introducir criolou como lingua vehicular neste contexto poscolonial portugués. Como parte dunha estadía na Universidade de Liverpool, subvencionada pola Asociación de Hispanistas de Gran Bretaña e Irlanda, está rematando cunha investigación sobre políticas e prácticas lingüísticas en contextos escolares galegos. Ela aquí nestas pequenas notas non me incluiu, pero se o quero facer constar, digamos, o seu traballo de motivar liñas de investigación en persoas que investigan pois no ámbito da lingua e que nos están desvelando aspectos moi importantes que son, desde logo, cruciais para este momento, xa o eran antes, mais agora, este momento de emerxencia lingüística e este cambio que necesitamos respecto do imaginario social do galego. Polo tanto, bueno, moitas grazas a René por querer iniciar estas xornadas. Temos aí, vou falar de reto, porque non son deberes, que nos puso a vicerreitora, e eu creo que sí, que o tema da emigración, en esta maioría de idade deste curso, son a súa 18ª edición, pois parece que, bueno, pois se confabulou algo sucede, e o tema da emigración está sendo un tema estrela por moi diversos motivos, algunos deles desafortunados, pero eu creo que nós temos un instrumento, a nosa lingua, que vai a ser realmente unha ponte, pois, bueno, para gañar, desde logo, inclusión e cohesión social. E nada máis. Cando queiras, René. Grazas, Mariló. Vamos a ver. Vou empezar un pouco por dar contexto sociolingüístico da Galiza, porque creo que non podemos falar das persoas migradas, porque o importante é migrada a onde, non? Entón é moi importante entender que veñen a un contexto moi particular, que é o contexto sociolingüístico de Galiza.
Primeiro, miramos que a última enquisa que temos con datos sobre os usos e capacidades con respecto ao galego, sí que temos algunhas cosas que damos moito para pensar que, bueno, a cosa non vai tan mal, non? Mais da mitade sabe falar ben o galego e só casi un tercio sabe falar pouco ou nada. Bueno, eso son novas boas, pero comparada coas enquisas anteriores non tan boas, pero bueno. E o interesante aquí para mí é que no plano internacional, quizáis a base destes datos, ou non sei onde sacou, hai unha organización que se chama Ethnologue, que recolle a situación de vitalidade de linguas minorizadas en todo o mundo. E o que pon aquí, bueno, está en inglés, pero teño aquí a miña traducción daquela maneira, pero espero que está adecuadamente ben. Carécese de probas directas, cousa que me parece interesante para empezar unha declaración así tan taxante, pero crese que todos os membros da comunidade étnica, sería os galegos, non as galegas, utilizan esta lingua como primeira lingua. Paramos a pensar. Utilízase como lingua de ensino na educación. Paramos a pensar. Entón, a mí parece que esta interpretación é un pouco sobrepositivo, ¿no? Pero bueno, a ver que pensades vos. Logo, sí que hai aspectos que son claramente preocupantes, e o que tamén se fixo referencia a isto, ¿no? Na inauguración, incluso, que o que temos que preocuparnos máis que nada e a capacidade e tamén a motivación para utilizar a lingua galega entre as xeracións máis novas. Entón, esta pérdida está efectivamente concentrada entre as persoas máis novas. Non vou entrar en detalles sobre estas cifras, porque ao final non teño moitísimo tempo, pero logo alguén, se esta información está resumida da enquisa que está disponible libremente, pero logo se alguén quere a presentación que a podo mandar. Pero o importante aquí que quería resumir e recoller todos os datos que fai constancia claramente que hai un descenso pronunciado entre as xeracións máis novas. Logo, se miramos os contextos de primeira aprendizaxe, son familia e escola. Incluso hoxe en día, entre as persoas de menos de 30 anos, aínda que siguen señalando a familia como unha das os primeiros ámbitos de aprendizaxe, tamén casi 100% están señalando a escola. E como son da Facultade de Ciencias de Educación, non podo evitar a tentación de falar un pouco máis sobre a escola. Mira, logo despois desta enquisa, logo a Xunta tamén elaborar unha enquisa propia, non imos entrar en detalles, tamén se pode ler o informe e a descripción da metodoloxía completa, alguén quen queira, non? Pero aquí hai dúas cousas que me parece interesante. Primeiro, falan de que non hai ningún idioma discriminado en Galiza, pois discrepo, e logo falan de cordialidade entre ambas linguas. E logo cos datos que vou mostrar das miñas propias investigacións, sí que vou xogar un pouco con esta declaración que tamén me parece algo que temos que investigar un pouco máis. Entón, entre as recomendacións desta enquisa, hai todas as recomendacións super boas, me parece moi recomendables, no? Videoxogos, aplicación educativa, sobre todo cousas dirixidas a xente máis noviña, e logo ao final hai facilitar a aprendizaxe do galego nas persoas nacidas fora de Galicia. Cousa que non me parece mala idea, por eso estamos aquí. Pero hai que pensar como facelo, non? Como facelo? Entón, vou entrar un pouco en dúas perspectivas persoais antes de empezar a compartir algúns datos dun par de estudos que teño eu. Primeiro, a miña propia experiencia, eu cheguei a Galicia sabendo un pouco de español e pouco máis, a Vigo, que non é famoso, non é unha cidade famosa como
Carballo por ser maioritariamente galegofalante, e a miña primeira reacción era por que de repente están falando comigo neste idioma, sabes? Entón, hai que pensar ata que punto as persoas que chegan incluso teñen un pouco desa experiencia. E a outra é unha cosa, bueno, estaba en Mallorca hai pouco e coñecín unha muller de Cuba que estaba casada cun hombre que era super defensor, pero moi defensor do mallorquín. E ela entendía, pero non falaba o mallorquín. E ela dixo unha cousa interesante, máis ou menos estou, bueno, resumindo, pero grazas ao colonialismo español xa nos perdéramos o noso idioma. Entón, claro, para entender que ás veces a xente que veñen de fora, incluso falando español ou falando, claro, veñen de sitios que non ven o teñen estas experiencias xa de pérdida do que é para elas lingua propia. Non para servir como excusa, pero para servir de contexto para entender a quen estamos dirixindo estes programas, non? Vale, e logo, pola miña experiencia anterior de chegar a España, como estaba traballando no contexto estadounidense con español como lingua minorizada, por eso quería propoñer esta idea. Non porque quero decir que español é unha lingua minorizada en España, non. Pero para entender un pouco a perspectiva sobre español que pode ter unha persoa falante de español pero de outra latitude. E iso é unha citación de Barack Obama, o ex-presidente dos Estados Unidos en 2008, falando, perdón, porque antes había movimentos e tal na presentación, pero ahora xa non. Pero él o que dixo era, no canto de preocuparse por se os inmigrantes aprenden o inglés, aprenderán o inglés, tedes que preocuparvos de que os vosos fillos, e está dirixíndose a xente migrada de países español-parlantes e tamén as súas descendentes, que os fillos poden chegar a ser bilingües. Non? Esta idea de poñer a énfasis na lingua minorizada, non a lingua maiorizada. Eso de equilibrar non funciona. E incluso nos Estados Unidos, que non é exactamente un líder mundial de xusticia lingüística, xa se sabe. Non? Vale, entón, quero falar un pouco brevemente de lingua minorizada e sociedade, pois eso, esta historia de prohibicións e castigos ao longo do tempo, podemos facer referencia recientemente publicado o libro negro da lingua galega, que logo produce estereotipos asociando o galego con varias cousas, ¿no? Que non son ben vistos, non porque non deberían ser ben vistos tampouco, pero estas asociacións que tampouco axuda, asociando o galego coa vellez, a ruralidade e todos os prexuicios que hai sobre a ruralidade que non son justificables, o nacionalismo e todos os prexuicios asociados con estas características. E para iso, o ano está incorrecto, debería ser 2002. Entón, iso para min era o primeiro estudo cualitativo que pon en manifesto pois cales son os procesos polos cal o galego acaba sendo non unha lingua minorizada. E logo, un estudo máis reciente de Miguel Rodríguez Carnota, e vou dar un pouco de evidencia deste estudo, sobre a presión social durante a infancia e tamén a adolescencia de simplemente non falar o galego. Vale, en este libro, tamén para aforrar tempo, non vou parar moito para entrar en detalle, porque animo-vos a comprar o libro e lerlo, porque é fantástico. Pero, bueno, estas son galego-falantes habituais, novas, de uns 20 e tantos anos, que acaban de rematar coa súa experiencia no instituto, reflexionando sobre o feito de que durante o seu período de escolarización deixaron de falar ou non iniciaron o proceso de falar galego se eran de familias castelanfalantes
ou de deixar de falar galego as e os que eran de familias galegofalantes. Entón, bueno, para non entrar en detalles, somente digo, pois, durante moito tempo, por exemplo, di Amaro, xa non só para os da miña casa era ese neno que fala galego. E Miguel fala de singularidade, que é o peor que pode pasar a unha persoa adolescente, ser rara ou raro. Entón, para resumir un pouco estes datos, podo decir que había bolas, comentarios negativos, pero máis que nada había un mogollón de incidencias entre estas persoas contando as súas experiencias vitais, non tanto en este caso. O problema para min non era o instituto, o problema era calquera sitio onde hai moita xente adolescente exercendo todos os prexuicios e presións que teñen adquiridos como adolescentes, non? Amaro fala de que tiña o alcume de fala galego, incluso despois de deixar de falar galego, era como unha burla que utilizaron para él. E logo esta Elena, outra, bueno, son pseudónimos, por certo, asocia moitísimo o galego ao nacionalismo, e logo ela empeza a nomear perfectamente como se fuese catedrática de lingua minorizada, era perfecto, unha gama de prexuicios que ela detecta entre as persoas ao redor da súa idade. O nacionalismo, o independentismo, as peroflautas, hai como unha cadea de cousas, moitos prexuicios, galego, peroflauta, hippie, rasta, nacionalista, non se lava, esas cousas. Eso, para resumir, me parece perfecto, vale. Entón, tamén podemos mirar cales son as recomendacións das especialistas, non? Temos recomendacións moi claras da carta, bueno, do informe habitual que fan cada non sei cantos anos sobre a Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritarias. No último informe, claramente, non se cumpre. Facer disponible a educación preescolar, primaria, secundaria e enseñanza técnica e profesional. E son especialistas. Non nos vendría moi mal escoitar a xente especializada, non? E logo, claro, unha cosa que logo nunha investigación de que vou falar un pouco en breves, claramente hai dous aspectos da normativa vixente que rixe as linguas, bueno, o galego ou noutras linguas na enseñanza. Hai dous artigos que foron declarados inconstitucionais polo Tribunal Superior de Galicia. E cando falei con profesorado nos centros de primaria, moita xente non estaba moi segura sobre isto, non? Por exemplo, a lingua da aula de infantil non pode depender de enquisas para ver que é a lingua maioritaria nas familias, eso non é constitucional. E tamén o alumnado non pode elixir a lingua utilizada en expresión oral e escrita. Digo que o importante para min non é que estas cousas son inconstitucionais, bueno, sí que é importante, pero o importante é que logo a normativa non se cambiou. Entón, produce confusión, para deixarlo así. Ben, entón, aquí vou falar un pouco dun estudo que fixen hai varios anos, en 2011, nun curso de galego para persoas que veñen de fora. Eu fixen 2 cursos, era un curso de iniciación e perfeccionamento, fixen os 2 cursos na U Vigo, e logo me quedei o ano seguinte para facer o estudo. E estes son o que, aparte do exemplo fantástico que nos compartiu o noso alcalde, espero que non lle importe que o apropio como o noso alcalde momentariamente, como estamos en Carballo, sobre a persoa de Senegal, pero claro, a velas hainas, hai persoas. Entón, me parece interesante analizar por que estas persoas falan galego, non? Porque a idea é animarlas, prepararlas
para falar galego. Entón, eso é un home que participou no curso, que era de Chile, neto de emigrantes galegos a Chile, e el fala de entrar nun taxi dende o propio aeroporto e o taxista pareceulle absurdo, incluso ridículo, que estaba aquí en Galicia para asistir a un curso de lingua galega. Tanto esforzo para aprender o galego, dixo o taxista, non? Pero, bueno, menos mal que o noso alumno de Chile non se desistiu diante desta declaración. E logo, unha rapaza de Palestina que estaba estudando, ela dixo: vivo aquí, encántame e gustaríame aprender máis sobre esta cultura e, para iso, creo que é fundamental aprender o idioma. Entón, eso, para parar e pensar que temos que facer para que as persoas migradas cheguen a pensar isto, non? Bueno, hai dos exemplos aquí dunha persoa de Asturias e unha persoa de Perú, que o que fixeron era relacionar a importancia da súa propia lingua minorizada coa importancia de aprender o galego, ¿no? Que tamén me parece importante pensar en isto. Entón, quero falar un pouco de como aprender o galego en Galicia, ¿no? Que non é fácil, o que penso eu, que non é fácil. Era a miña experiencia e sigo pensando que fácil non é. Entón, este estudo que levei a cabo en 2011 con todo o alumnado que estaba participando neste curso, pois o que falaban era como unha persoa de Cataluña, que me dá vergoña incluso, que dixo: jova, que a persoa con quen estaba aloxada, no? Que nin falou con membros da súa propia familia o galego. Entón non tiña a oportunidade de practicar en casa. Foi o curso e logo, fora do curso, non había galego. E logo esta muller de Valencia e dixo: pois mira, esperando na parada de bus para ir á Facultade de Filoloxía, e dixo: pois o alumnado non está falando entre el en galego, algo que me sorprendeu. Como aprender o galego en Galicia? A Galiza urbana, incluso, bueno, en Carballo, o mellor sí, pero en Vigo, máis complicado. Digo porque eu empecé a miña existencia en Galicia en Vigo. Bueno, nada, esos son como comentarios para decir que cando saí do curso, nas rúas, nas tendas, en todos os sitios públicos de Galicia, non había, de Vigo, non había galego. ¿No? Entón, como esperamos que esta xente aprenda o idioma? E logo, a cordialidade famosa lingüística como impedimento. Aquí non vou ler en voz alta todas estas citacións, pero somente para comentar que incluso cando dixeron: eu estou aquí para un curso de galego, intentando aprender galego, por favor, falar comigo en galego, non. E era non por mal, pero se queres falo en castelán. Sabes, eu creo que tamén me lembro do taxista que era difícil imaginar unha persoa nun curso de galego intentando practicar o galego. E logo, como este home de Chile acabou frustrándose un pouco, non dicindo nunha tenda: pero será que falas galego? E ao final acabou pensando: non sei se esta persoa non quere falar comigo en galego ou simplemente non sabe galego. ¿Sí? E logo esta muller de Cataluña, de Cataluña, que ao final acabou dicindo: pois eu vou a unha panadería especificamente porque sei que algún dos camareiros falan galego. Entón vou ali a propósito. Eu sei onde teño que ir para falar galego con xente en Galicia, como se fose unha cosa moi rara. Sí. E logo esta alumna de máster en Santiago, Palestina, e outra alemana, pois falaban de que pois foron capaces de servir como o que chamo espazos de microemersión. Pero que exixe isto? Que unha persoa que dende fora sexa a persoa responsable de xirar a lingua nunha conversa o galego. Foron capaces de facelo, pero, jova, que difícil, non? Tamén me pasa a min. Vale?
Logo, falamos de prácticas escolares, porque vou falar un pouco do outro estudo que quería compartir convosco, que é o estudo que estou rematando agora mesmo sobre as linguas, e estamos analizando na escolarización galega, analizamos lingua galega, lingua de signos, linguas migradas e tamén lingua estranxeira. E o que, bueno, para resumir bastante, analizando as políticas e entrevistando 20 profesorado de todas partes de Galicia, o que descubrimos é, bueno, analizando a política, que as políticas son diferentes para cada tipo de idioma, non? Non, como por exemplo, linguas que veñen con familias migradas non se consideran dignos de ser linguas estranxeiras, non? Por eso é moi interesante pensar como entendemos estas linguas que veñen de fora, non? E ademais tamén é unha cousa curiosa que me parece interesante da Lei de Normalización Lingüística, do decreto de primaria, perdón. Estou intentando saltar e estou saltando demasiado. Bueno, vou saltar isto, porque non me queda moito tempo. Unha das cousas que nos comentou unha das profesoras que entrevistamos, unha profesora de primaria, bueno, eran todas profesoras e profesores de primaria ou infantil, maioritariamente de primaria. E esta muller falaba disto, que nós no cole nunca aprendimos nada en portugués, por exemplo, non? Cando son linguas irmás e poderían aprender vocabulario ou historia de Portugal. Pero Rosalía sí estaba, non ten nada en contra de Rosalía, pero o que está dicindo é que sempre facemos o mesmo, non somos capaces de sacarnos, de falar de Galicia nos mesmos termos unha e outra vez, e o que di ela é que quedamos un pouco tamén na superficie, e o mellor temos que facer o galego e todo a bagaxe cultural que ten, facelo un pouco máis amplio, non? Quen queremos incluir na nosa nós, non? E para que é o idioma galego? Porque moitas veces o galego tamén na práctica, pero máis que nada na política, está concebido como, bueno, unha lingua nosa, pero logo o que vale para outras cousas non tanto, eso son as linguas estranxeiras. Entón, hai que pensar, pero realmente temos que parar ali. Un poquinho de teoría que vou compartir, pero xa nada máis. É que hai unha persoa que traballa no contexto catalán, que me parece interesante, que se chama Catherine Woolard, e ela fala de que as dúas maneiras socialmente polas cales as linguas adquiren valor. Ela fala de unha maneira sería a súa asociación coa autenticidade, esta conexión que hai con unha comunidade específica, que é o discurso que normalmente utilizamos aquí en Galicia, a nosa lingua propia, que está ben, non? Pero ela tamén fala de outro tipo, outro proceso polo cal a lingua pode adquirir valor, e iso é anonimato, que a lingua sexa para todas as persoas e para todos os fins. Entón, deste estudo, quería sacar un par de exemplos para mostrar como podemos traballar nas escolas e probablemente fora das escolas en outros contextos de aprendizaxe, tanto a autenticidade, pero tamén o anonimato, non? Este profesor falaba de que o seu instituto é unha illa de normalidade, que cousa que me parecía super triste, pero era a tónica destas entrevistas. Entón, moito deste profesorado falaban de intentar crear un microclima galego dentro do cole, e moitas veces relacionando todo coa cultura galega, no? ou como dixo Inés, aspectos recoñecibles da cultura galega, no? Magosto entroido ao palpador, unha cousa máis reciente, Día de Letras Galegas, perfecto, a mí me parece fantástico. Pero tamén Alicia e outras profesoras e profesores falaban de outros momentos de uso de galego de modo natural. Ás veces, o facer isto é como que lle das a volta, e é como só se pode falar en galego para falar de Galicia. O facer a lingua galega
ten que estar presente. Non, uso e punto. Non estamos dicindo que unha cosa é mala e outra cosa é boa, pero o mellor temos que incorporar un pouco máis destes proxectos, como un proxecto que vimos en moitos coles, que era un concurso de contar un chiste. O galego para contar un chiste, para todos os fins, para todas as persoas. E, de feito, moito profesorado falaba disto, de que funcionaba moi ben co alumnado que ven de fora, porque incluso si tiveron que escribir o chiste e lerlo en voz alta, pois vale. Pero se necesita máis apoio, pois que colla máis apoio, pero polo menos o galego sai da boca, é como un primeiro paso. Ben, logo falaban da exención da avaliación que hai nos coles, que sabedes que hai unha exención de, creo que máximo de 3 cursos, e a mí me parece moi ben intencionado, non vou dicir que non, porque claro, como dixo Orlando, un dos profes, pois evidentemente non imos avaliar unha persoa que acaba de chegar de Perú que non ten por que saber nada do galego. Pero logo falaban de que cando non se avalía, ou mellor se adapta ou que sexe, pero simplemente non se avalía, pois quita a motivación e non funciona tan ben. Entón, o que saco de todo estes testimonios sobre a exención, que era, bueno, que sí que está ben, pero se pode facer de outra maneira, a mí me parece, aprendendo do profesorado, que me parece unha idea estupenda, que ao mellor podemos pensar en outra maneira, non? Exención non. Alternativa a exención sí, posiblemente, non? Pero ao mellor temos que pensar como facelo. Porque o que dixeron era, o profesorado de zonas urbanas falaban de que esta exención está ben nun contexto real de emersión, como Carballo. Pero nunha zona urbana non funciona, porque non hai inmersión. E logo contrasto isto coa percepción de Concepción, que era unha profesora, bueno, é unha profesora que traballa nunha zona, non podo dicir cal, pero unha zona como Carballo, aínda que non era Carballo, vale? Que sí, que hai emersión. Ela di, pois, este alumnado que temos, non temos moito, que ven de fora, pois claro, no contexto social, fora do cole e dentro do cole dá igual, pero é un contexto de emersión. Entón acaban falando. Pero na zona rural que describe Rafael, non. Non, entón, Lorena fala da necesidade de crear a necesidade entre familias que moitas veces nos coles ten sentido. Nun cole onde podemos normalmente falar en galego todo o tempo nas reunións de familias, nais e pais e tal, pois utilizamos galego. Si hai alumnado ou familias que acaban de chegar de fora, a tendencia é utilizar o castelán. Por que non? Porque realmente o importante, como dixo Gabriela, é entender. Pero logo tamén Gabriela falaba de que había unha nai que dixo, que damos benvida a xente que ven de fora, pero que acabamos perdendo nós. Era a única familia galegofalante, do único neno galegofalante desta aula. Sí? Entón, ben, logo quero falar desta outra pata que me parece importante, de como concebimos as linguas que falan estas familias e estas nenas e estos nenos que veñen de fora, non? Porque, sen entrar en detalle, son invisibles na escola. Na política é como falamos de nenas e nenos que carecen de competencias. En ningún momento identificamos as posibles competencias que teñan nun idioma ou varios, non? Por lo tanto, quero decir que sí que teñen moitas carencias e necesidades que temos que atender a estas carencias e necesidades, pero non sería mal tamén recoñecer o que poden facer. Entón, volvemos ao que digo sempre, as linguas migradas non están pensado no mesmo plano como linguas estranxeiras e incluso na propia normativa, ás veces falamos de linguas estranxeiras e ás veces creo que
faltou unha revisión ou algo e se salta directamente falar do inglés. Podedes facer a investigación se queredes ou creerme, porque fixemos un análisis. Ben, entón, as prácticas escolares, porque tamén preguntamos nas entrevistas, tamén revisamos blogs escolares para ver que estaban publicando sobre as actividades nas escolas. Pois, de todas as linguas e grupos de linguas que estudamos neste estudo, que repito, lingua galega, linguas migradas, lingua de signos española, linguas migradas, a única que non vimos ningunha evidencia da súa presencia nin nas entrevistas co profesorado nin na revisión dos blogs eran linguas migradas. Non había nada. Vou poñer este exemplo dun cole urbano que sí me parece interesante porque Jaime fala dun evento de teatro que en principio ia ser en galego e era en galego maioritariamente en terceiro, cuarto, quinto e sexto de primaria e o que fixeron, como había moitísimo alumnado relativamente neste cole, o que fixeron era admitir tamén a incorporación de linguas migradas, as linguas que falaban o alumnado, pero xunto co galego, que tamén me parece interesante, non a propósito, eso foi unha cosa que pasou, non a propósito, pero sí que me parece interesante porque era crear un espazo onde se pode convivir incluso distintos idiomas. Vale, vou rematar aquí con algunhas recomendacións. Vamos a ver, a mí me parece moi interesante, e aquí temos máis especialistas en conciencia lingüística crítica. Luz Varela, por exemplo, é a miña referente aquí en España, entón creo que vai falar máis adiante, pero somente vou resumir isto. A idea desta perspectiva é espertar interese, non aprender idiomas, espertar interese en idiomas entre as persoas máis novas, establecer relacións entre as súas idiomas e as outras e empezar a dar preguntas productivas sobre as linguas. E estas preguntas poden ser: que son? Para qué? Para quen? ¿No? E logo incluir un elemento crítico, porque tamén, como calquera perspectiva, ten distintas vertentes e a mí me gusta máis a perspectiva con máis vertente crítico, que é explorar como algunhas linguas ou variantes adquieren máis ou menos prestixio. E aquí, cando falo de variantes, podemos tamén pensar en variantes do propio español, porque aquí en España falamos castelán. E as persoas que veñen de Perú, de Nicaragua, falan outro variante do español, que non está especialmente recoñecida como válida, ¿no? como a nosa versión. Entón, hai que pensar en todo isto. Entón, as miñas recomendacións: valorar a competencia plurilingüe, pero de verdade temos un decreto sobre plurilingüismo, pero plurilingüismo, con perdón, porque me acaloro un pouco, pero vai moito máis alá que falar o castelán e o inglés. Valorar a competencia plurilingüe. Eso quere decir que o galego tamén é plurilingüe, o portugués tamén é plurilingüe, as linguas traídas, o Wolof tamén é plurilingüe. Vale? Xa me callo, ou me tranquilo. E tamén concienciar sobre a diversidade lingüística da escola. Oi, sería guai, non? Recoñecer os procesos... por certo, en paréntesis teño PEL, eso é o Portafolio Europeo de Linguas, que é unha ferramenta desenvolvida ao nivel europeo que se pode utilizar en calquera escola. Pareceme interesante porque é somente registrar as competencias de calquera idioma que fala unha persoa. E, ademais, temos unha compañeira da nosa universidade, María Baucente, que o que fixo era coller este portafolio e adaptarlo para incluir tamén a lingua de signos, que me parece fantástico. Vale, pero, que pasa? Que estamos descubrindo que incluso para linguas orais esta ferramenta non se utiliza moito, e que me parece moi recomendable.
Recoñecer os procesos de minorización histórica do galego, o mellor eso compite máis na materia de lingua galega. Non digo que ninguén está facendo isto, seguro que hai xente facendo isto, pero temos que asegurarnos. A miña filla, cando chegou a España comigo, dun país cerca de Canadá, que fala inglés, díxome, pero hai xente que fala este outro idioma que se chama galega, pero non sei de onde ven. Sabes, cando entrou na escola con 10 anos, pero que... A ver, hai que concienciar. No, o galego estaba aquí antes, no? Pero moita xente nova ou máis, o mellor non sabe isto. Indagar sobre outros contextos, especialmente casos de normalización. Eu estou atas dellas de escoitar, no, pero Galicia é diferente, non podemos mirar a Cataluña, a Bretoña, a Canadá francófono, non se pode coller un modelo e transportarlo, pero mirar modelos e pensar en como adaptarlos non sería ademais. Explorar a variedade interna do galego, porque tamén me parece fascinante. E aprender palabras e frases de forma lúdica, non? Había unha actividade tamén relacionada coa lingua galega e tamén unha versión para a lingua española nun dos coles que investigamos, que era Digo Cheveu, que me parece fascinante e ademais tiña moito éxito. E a variante que era relacionada con lingua de signos era Signo Cheu. Sabes, esta idea de... Se pode aprender de forma lúdica, ¿no?, sobre esta variedade interna do galego incluso, de forma contextualizada e interactiva. Explorar tamén variedades do español, como acabo de decir. O español, quero decir que ten moito máis que o español peninsular e o mellor se unha persoa ven de Perú, digo Perú porque tiña unha alumna que fixo un traballo de fin de grado, era de Perú, investigando as experiencias das persoas da súa propia comunidade, en Coruña, porque son traballo en Coruña. E unha das cousas que descubriu para o seu traballo era que había prexuicios, sabes, que palabras que dixeron que non eran correctas, non? Entón, o mellor podemos incluso concienciarnos, porque a xente que ven de outros países de fala castelán ou español, o mellor podemos dar benvida ás súas linguas, aínda que son variantes da lingua castelán que nos provoca tantos problemas, pero bueno. E iso, rebatir os prexuicios que hai sobre estas variantes. Nada máis, creo que non quero ocupar máis da hora de café que temos. Había cousas que quería decir que non sobre min, pero bueno, se alguén quere saber máis detalles ou algo sobre min, non quería molestarvos por contar a miña historia, pero bueno, podemos falar sobre café. Moitas grazas pola atención.